Pois damos comenzo xa, digamos, o que é a xornada de traballo. Cando Jorge Álvarez comentaba, bueno, tes alguna preferencia para poder presentar a alguén, eu lle pedín expresamente poder presentar ao profesor Ramón Maiz, porque para min, bueno, pois é unha honra esta presentación e tamén un pequeno reto que supón pois neste momento asumir a coordinación da sección de pensamento despois dos anos e do moi bo facer do profesor Ramón Maiz. Eu que como alumna leín os seus textos, como alumna de doutorado, pois moitos dos seus libros e, bueno, pois a vida te vai levando a estas situacións. Entón, pois, moitas grazas por xa o fixo a propia presidenta do Consello da Cultura Galega, pero iso quero reiteralo tamén, bueno, polo traballo realizado e agardamos, pois, polo menos, poder seguir continuando neste espazo dende o Consello da Cultura Galega, que é a cultura de todos e todas os que estamos aquí, poder pensar os temas de hoxe, tal como nos explicou a presidenta. Eu, pensando un pouco na presentación, en este momento que vivimos de volta ás aulas da historia da filosofía, creo moi adecuado pensar que sistema educativo estamos onde un alumno, unha alumna, poder rematar o seu bacharelato sin ter analizado ou estudiado o pensamento de Karl Marx. Esa, pois, é a realidade. É certo, onde estaba eu na aula de segundo da ESO, que son pequenos, non? Son pequenas, e estábamos falando destas jornadas, valores, entón, podes falar lo mismo das jornadas estas, que somos así unha especie de, non sei, imos falar, non? Pois estábamos aí falando un pouco das jornadas e é certo que todos coñecían a Karl Marx, todos, por lo menos, decían, comunismo, algo con Lenin, decía un, sí, algo, unha revolución, bueno, pero o seu nome era un nome con pegada, que o coñecían, non sei se o recoñecían, pero sí que escoitaran falar del e polo menos todos e todas o ligaban, bueno, pois a unhas revoluciones, moitos decían Lenin, digo, bueno, vale, vamos, saben, coñecemos algo. E o certo é que ese mismo alumnado, de non ter cambiado a situación, podría rematar o bacharelato sin terse enfrentado nunca aos seus textos, ni a unha contextualización histórica, na historia do propio do pensamento filosófico, e seguramente pois telo visto desguello con sorte nunha clase de historia ou algún texto en primeiro de BAC en filosofía, o cal mostra en que nivel de sistema educativo estamos. De aí que estas jornadas se enmarquen na importancia do pensar. E para min Ramón Maiz nos fixo pensar, a veces dende a discrepancia, en conceptos tales como nación, federalismo, nacionalismo, conceptos que moitas veces se utilizan moito, son como palabras que se repiten e que están en boca de tertulianos, medios de comunicación, que empregan dentro dos partidos políticos, pero aos que se dedica pouco tempo a analizar, a situar, a comprender e a desenvolver. En ese sentido, a labor e o esforzo teórico de Ramón Maiz, catedrático, como ben sabedes, de Ciencia Política na Universidade de Santiago de Compostela, e unha alma, se me permite decir, bueno, alma non sei se máis bien motor da propia Facultade de Ciencias Políticas, non? Sendo vicedecano dende o ano 89 ao 96 e decano dende o ano 1996 ao 2004, bueno, tendo unha amplia bibliografía, moitas obras, bueno, pois destacar, por exemplo, que gañou o Premio Ramón Piñeiro de Ensaio no ano 2010, publicado posteriormente por Galaxia co libro A arte do imposible. Destaco este, non? Porque justamente pois é un libro de reflexión a respecto destos conceptos que antes vos facía referencia, non? A importancia de pensar o político, non solamente de verbalizalo como palabras. El decíame que tiña interese en que fixera referencia a dous escritos que creo que teñen, a dúas edicións máis que dous escritos. Un que seguramente o profesorado que nos acompaña utilizou moitas veces nas súas aulas, que é a edición en galego do Manifesto Comunista. Pois un texto que empregamos habitualmente e ao que agradecemos que podamos lelo e traballalo na nosa lingua, porque é certo que carecemos de moitos textos de filosofía en galego e o cal nos leva a veces a facer, como digo, traducción casi caseiras, non? Que teñamos a posibilidade de que un experto pois
nos presente esa obra e o alumnado tenha a posibilidade de lelo, eu creo que é un luxo. E tamén do que hoxe vai a versar a súa charla, está preparando unha edición dos escritos políticos de Marx. Dicir, bueno, pois tamén algo que vai a redundar, de logo, pois, de xeito importante na cultura galega, que se fai tamén dende o pensamento do universal. Bueno, eu xa, sin máis, agradecerlle de novo que sea un dos coordinadores destas jornadas e tamén que nos obligaran en moitas ocasións, digo, dende o ámbito teórico e dende a discrepancia política a pensar termos fundamentales para entender a sociedade de hoxe, como pode ser o termo nacionalismo ou como pode ser o termo nación. Pois nada, sin máis, moitas gracias, Ramón. Moitísimas grazas a presidenta do Consello e a Carme como coordinadora da sección de pensamento por lle dar acubillo a estas sesións que imos a dedicar ao pensamento de Marx. Realmente ter estas facilidades de organización, de poder acompañarnos nestes días, 2 días, personas que teñen traballado arreo sobre a obra de Marx en diferentes perspectivas, pois é unha honra e un desafío intelectual e algo realmente que ten nestes tempos de rapidez e de falla de reflexión, pois un valor engadido. Eu, pola miña parte, quero propoñervos unha reflexión en derredor dos escritos que se chaman políticos de Marx e acompañareime o efecto de dous diagramas, esquemas que tedes na carpeta que se vos entregou para poder seguir e que, a vida conta que temos pouco tempo, sistematizar na medida do posible e clarificar a tese ou a hipótese que sosteño e que someto a vosa consideración para reflexionar sobre Marx. No Manifesto Comunista, Marx di unha frase que ten moita sona. O capitalismo produce os seus propios sepultureiros. O que quero presentar a vosa consideración e reflexión no día de hoxe é que Marx adicou dende 1848 en diante a rebatir esta tese e a demostrar que é directamente falsa. O capitalismo non xenera automáticamente os seus propios sepultureiros, como ben vemos e sabemos a arestora. De feito, a reflexión de Marx a partir de 1848, o que ele e Engels chamarán o rotundo mentís da historia, ten que ver precisamente ca crise, co fracaso da Revolución de 1848, ten que ver ca dictadura inesperada de Bonaparte a partir do 51 e por 20 anos, e finalmente ten que ver ca fracaso e a represión da Comuna de París en 1871. Isto daría lugar a 3 obras ben coñecidas, que son A loita de clases en Francia, o 18 de Brumario de Luis Bonaparte e, finalmente, a Guerra Civil en Francia. O que quero propoñer é unha hipótese. En Marx, non só nos escritos políticos, pero nomeadamente nos escritos políticos, hai unha competición, unha loita interna entre dous paradigmas ben diferentes que teñen diversas maneiras de explicar a historia, de explicar a sociedade do seu tempo, pero tamén non só explicar, senón de ir acompañadas dun discurso normativo sobre cara onde ten que ir a movilización das clases traballadoras e, finalmente, o horizonte mesmo en que se pensa a revolución. Dous paradigmas que podemos chamar cada un deles o tedes nunha vertente do folio que tedes diante, un paradigma sustancialista, un paradigma da produción, e un paradigma non sustancialista, que é un paradigma que podemos chamar da loita de clases. Son dous discursos distintos, son discursos que compiten e son discursos que xeran ambivalencias, inconsistencias, mesmo interferencias, ruido, por así decirlo, nas obras de Marx que dificultan a súa cabal comprensión.
A proposta de entender estes dous discursos en competición, e non un, vai non somente contra a interpretación frecuente na Vulgata de certo marxismo elemental, nomeadamente no marxismo-leninismo, senón que vai tamén contra a propia, diríamos así, concepción que de si mesmo ten Marx, e, por certo, contra que el mesmo é precavido frente aos seus lectores. Na miña perspectiva, os escritos políticos dan un salto neste desenvolvimento, neste conflicto interno entre os dous paradigmas, o paradigma productivista máis economicista, se queremos, e o paradigma máis da loita de clases, e onde a política ten un lugar sobranceiro, pero nin iso quere dicir que non atopemos fora deses escritos políticos xa algúns elementos deste paradigma da loita de clases, por exemplo, na crítica do Estado de Hegel, 1843, ou mesmo en determinadas pasaxes do Capital que darían lugar ao que chamamos hoxe lectura republicana do Capital, e algún dos representantes desa corrente interpretativa, Fernández Liria, estará connosco estes días. Quero dicir con isto que hai diferencias fundamentais que na perspectiva do modelo sustancialista unha explicación funcional dáse a man con a filosofía da historia que parece que empuxa cara adiante nunha mitoloxía do progreso, pois esa visión teleolóxica de que a revolución é inevitable. Noutra perspectiva, pola contra, moito máis traballosa, constructivista, a política ocupa un lugar sustancial, productivo. O que se contempla é precisamente un proceso complexo de ontoxénese, de creación do propio proletariado, como agora veremos. Por ningures atopamos nos seus escritos un paradigma destes dous en estado puro, mesmo tampouco nos seus escritos políticos. Pero si é certo que o fío desas derrotas que antes comentei, 1848, 1851, 1871, Marx reflexiona críticamente sobre aquel optimismo vibrante que podemos ler precisamente no Manifesto Comunista, nos termos que antes dixen, e retoma unha frase enigmática da crítica da filosofía do Estado de Hegel, que di: a democracia é o enigma resolto de todas as constitucións. Veremos agora por qué. Propoño rapidamente ver os elementos fundamentais de cada un destes modelos ou paradigmas, se queremos, a comezar polo primeiro, o paradigma sustancialista, o paradigma da producción. A primeira característica deste modelo é, efectivamente, pois unha ontoloxía da produción. Mesmo o seu descubrimento do traballo vai cara, precisamente, a esa base económica nas relacións de produción, e isto é algo que se produce, nomeadamente, a partir da ideoloxía alemana, 1846, da miseria da filosofía, 1847, que mesmo veremos en estado puro, desplegado en estado puro, 1859, na famosa introducción á crítica da economía política. Digo, ontoloxía da produción, por qué? Porque esta é unha lógica expresiva. A constitución das clases ten lugar justamente nesa base das relacións de produción. Diríamos así, o escenario político dos conflictos do seu tempo se interpreta mirando a unha súa suposta verdade que reside noutro lugar. E ese lugar é a base económica, son as relacións. Esa base obxectiva. Se hai unha base obxectiva, o demais é subxectivo, reflicte, e, polo tanto, é unha consideración meramente expresiva da superestructura. A política posúe neste modelo un estatuto adxetivo, nunca sustantivo, vigairo dunha verdade que, como decía antes, reside nas relacións de producción. Por decirlo en termos da ideoloxía alemana, a sociedade civil, é dicir, a economía, é o verdadeiro lugar e escenario de toda a historia.
Nesta perspectiva, claro é, os suxeitos, os actores políticos convírtense en meros soportes de estruturas, traiga, é a expresión que utiliza constantemente, que logo será retomada, como ben sabido, polo marxismo altuseriano, subliñando precisamente esa sorte de pasividade de que realmente a determinación, aínda que sexa en última instancia polas relacións de produción económicas, condiciona radicalmente a acción. Daí precisamente o sentido daquela frase dos manuscritos onde se fala de que os seres humanos son realmente xoguetes, Spielball, xoguete de forzas estranas, precisamente porque están movidas por esas condicións obxectivas. En segundo lugar, esta perspectiva, base superestructura, esta perspectiva expresiva, é sustancialista, porque ubica as clases nese núcleo duro da produción, en tal lugar, non somente a un tipo de explicación que menudea nos escritos de Marx, que é unha explicación que diríamos en ciencias sociais funcionalista, senón tamén que esta explicación funcionalista ven da man cun horizonte filosófico dunha filosofía da historia, do progreso e do advenimento inevitável, dun xeito ou doutro, do comunismo. En primeiro lugar, a explicación, decíamos, non vou deter nesto, é unha explicación funcional, moitas veces elemental, é dicir, explícanse un comportamento, unha acción, unha institución, o Estado, precisamente pola súa funcionalidade para alguén, por suposto, para as clases dominantes, é beneficiosa para o sistema. Esa explicación polas consecuencias é de seu bastante problemática porque evidentemente permite un xogo moi determinista, pero sobre todo o que permite é facer unha análise onde a acción política desaparece de tal xeito que semella que son os grandes procesos históricos e as relacións de produción as que condicionan toda a outra dimensión da realidade, volvendo a meramente, como decía antes, adxetiva ou mesmo vigaira con respecto á súa verdade productiva. E logo esa filosofía da historia, non tanto no aspecto imanentista, que este é absolutamente fundamental, é dicir, procurar no capitalismo as contradicións internas, senón no que ten de imanentismo teleolóxico, esa idea dunha totalidade que camina cara a súa autodisolución, a vida conta que ten sucedido cos outros modos de produción, do feudalismo ao capitalismo e finalmente ao comunismo. Esa idea de finalidade, mesmo de colapso do capitalismo que será inevitable e ese horizonte ineluctable da revolución é da man dunha filosofía da historia que se verá rotundamente desmentida, evidentemente, na medida en que ni se produzan esas crises do capitalismo, lo vou falar desto, nin que se produzcan esas revolucións proletarias. En todo caso, neste punto quero deixar ben claro que hai un elemento clave en Marx que descentra por completo o escenario ideolóxico, cultural e político. E esa idea é a prioridade explicativa das forzas productivas, máis en concreto, do desenvolvemento das forzas productivas. As tres teses de Marx neste sentido son ben claras. Prioridade das forzas productivas e o seu desenvolvemento ilimitado sobre as relacións de produción, a eficacia causal, en segundo lugar, das relacións de produción sobre as forzas productivas, é dicir, a acomodación das relacións de produción ao máximo desenvolvemento posible das forzas productivas e, finalmente, a idea de que a base necesita unha superestructura, a súa superestructura, e que, polo tanto, resulta debedora dos liñamentos básicos que esa base de relacións de produción, forzas productivas, impón sobre a estructura, quer dicir, a cultura, a ideoloxía e mesmo o Estado. O fío desto, Marx emprega fundamentalmente un modelo de dúas clases, burguesía e proletariado, podemos ver no cadro que tedes diante, no paradigma sustancialista, xustamente esta perspectiva.
En síntese, volverei agora sobre algún destes aspectos, observade que o paradigma sustancialista parte dunha evidencia obxectiva, hai clases, e a clase, aquí utilizo sempre o proletariado, e a nova clase emerxente, esa clase ten, pola súa posición nas condicións económicas, polas forzas productivas e relacións de produción, na tensión capital-traballo, posúe intereses de clase, en derredor dese interese se constitúe unha identidade colectiva que agroma en determinado momento na esfera do político como loita de clases, pero como reflexo desa outra realidade. Observade que neste cadro e neste modelo a política é a expresión nun determinado momento e aparece en terceiro lugar, de tal maneira que o grueso da, digamos así, labor explicativa ben realizada polos dous puntos primeiros, que existen clases cimentadas no modo de producción e que os intereses de clase abondan para xerar unha identidade colectiva. Ese suxeito colectivo é o que se vai mobilizar impulsando a loita de clases e, finalmente, esa loita de clases desembocará nun estado tamén de clases. A dictadura da burguesía corresponderá á dictadura do proletariado. Pero afinemos un pouco máis dentro deste esquema básico. Non é somente que as clases se definan como dominación e como explotación no modo de produción. Veremos que isto é un elemento, unha achega fundamental que se manterá tamén no modelo constructivista de Marx. O problema é que o nacimento do proletariado vai recargado cunha dose non só de economicismo, senón desa explicación funcional e desa filosofía da historia da que teño falado antes. Se nos fixamos na descripción do proletariado en Marx, veremos que está adornado, por así decirlo, cunha serie de características extraordinarias e exorbitantes. O proletariado para Marx, neste paradigma, insisto, productivista e sustancialista, é a maioría da sociedade, ou vai ser, en breve, a maioría da sociedade. 2, é a maioría explotada por excelencia na sociedade capitalista. 3, o desenvolvemento da gran industria vai agabillar, vai amorear aos traballadores de tal xeito que os vai agregar espacial e xeográficamente nas cidades. 4, isto se vai introducir progresivamente nunha homoxeneidade de intereses da clase traballadora. 5, isto quere decir que os intereses dos traballadores son internacionais, de aí que os proletarios non teñan patria. 6, ademais, por si for pouco, os proletarios, como última clase da sociedade explotada e dominada, non teñen nada que perder, dinos Marx, agás as súas cadeas. E, finalmente, por último, por deixalo aquí, 7, o proletariado é a única clase revolucionaria do seu tempo. Nesta perspectiva, hai un elemento fundamental que ten que ver non só can consideración da clase obreira e a súa función histórica a revolución, mesmo habería que decir da propia burguesía que a súa función histórica, que é facer a revolución burguesa e generalizar o capitalismo, hai como unha misión histórica para as clases, senón que, ademais, isto fai, digamos así, prescindible ou innecesario o socialismo utópico. Un análise inmanente, isto é, aquel que procura nas interioridades das relacións de produción as contradicións que moven o proceso da historia cara á revolución, pode prescindir dese momento utópico, dese retrato dunha sociedade futura, mesmo dunha reflexión normativa sobre que tipo de sociedade pode ser atractiva como alternativa á sociedade capitalista. Van vencelladas ambas as dúas cousas. Nunha parte, a esperanza esta de que a solución dun problema só é posible cando o problema se presenta xa totalmente desenvolvido. Eso que se ven dicindo por Marx unha e outra vez, mesmo no Capital. O problema ten a ventaxa de que leva canda así a solución do mismo problema. Ten uns instrumentos e portos, instrumentos, eses sepultureiros do propio capital que nacen desas contradicións internas. A revolución
Para Marx é a solución dese problema. Pero esa solución de problema non precisa de ningunha utopía, mesmo nun libro tan utópico como a Guerra Civil en Francia, dísenos ningunha utopía lista para ser implantada par de Creux du Peuple. Non hai utopías, porque o utopismo diríamos, empalidece frente á análise estructural e a filosofía da historia dese inmanentismo teleolóxico que vai levando cara a final da historia coñecida no comunismo. A idea se repite nas cartas a Rouge, por exemplo, aquela idea nin ideais, nin valores, é sistemática. Fixémonos, é como si o coñecemento das contradicións internas da produción levara por si mesmo, é dicir, as condicións cognitivas fixeran prescindir das condicións de motivación para a revolución. O coñecemento chega, estamos na ilustración, no seu estado máis puro. Se coñecemos a verdade do capitalismo, eso mesmo se vai traducir nunha movilización política que conducirá á revolución. Resultado de todo isto, como vedes, non somente esa loita de clases entendida como organización, pero unha organización que ven dada de antemán. De feito, se di claramente, o comunismo é a expresión real, repítese, no manifesto comunista, na ideoloxía alemana, todas partes. O movimento real. Wirkliche Bewegung, dicir, o movimento real. Non é un movimento tópico, o que nace das propias entranas do capitalismo. Esta visión inmanentista, esa expresión real, leva a distinguir claramente o que é a revolución social do que é a revolución, como di Marx, meramente política. E dai o seu distanzamento da revolución francesa. Dunha parte é un mito, pero da outra amosa os seus límites inesquivables. Os cidadáns se pensan a si mesmos, mesmo xacobinos, con toda a súa ferventía revolucionaria, baixo o engano daquela politische Levenaut, daquela pel de león política que levan sobre as súas cabezas e que parece nivelar debaixo do cal están burgueses e proletarios. A consecuencia desto, finalmente, por último, é o entendimento dun concepto non só como estado de clase do Estado capitalista, senón a súa visión instrumental. Unha caricatura do Estado na que, da man desta concepción sustancialista, se presupone, alo menos, dúas teses en extremo problemáticas. Primeira tese, a suposta unidade da clase dominante. Non é simplemente que o Estado da burguesía, é que a burguesía fala cunha voz en singular e, polo tanto, dáse por sentado a unidade de intereses da clase dominante. E, en segundo lugar, a idea de que o Estado é unha maquinaria transparente que transmite os intereses tal cal das clases dominantes, é dicir, que non ten ningún mecanismo institucional de filtro, selección, etcétera, etcétera, que non ten inscrito nin siquiera o mínimo resquicio das loitas das clases populares precisamente por transformar ese Estado dende a Revolución Inglesa, Francesa ou Americana. A idea desa maquinaria feliz, diríamos así, expresado na idea de o Estado como o comité de negocios da burguesía. Daí precisamente da dictadura burguesa a dictadura do proletariado, pero dai tamén sempre esa natureza de procurar mesmo certas lecturas do bonapartismo como esa expresión dunha clase. Se non é a burguesía, quen é? Ten que haber unha clase detrás, entón se descubre é a burguesía, pero a traverso dun novo protagonista da historia, que é algo definido como unha non clase, que ni máis ni menos que o campesiñado. Temos así un esquema no que chama a atención, sobre todo, esa cadencia e observade esa desustantivación da política que aparece no lugar meramente expresivo e todo o traballo está feito polas relacións de produción, as contradicións do capitalismo, e ni que decir ten que eso nos leva
a unha concepción da revolución que prescinde da motivación, do discurso normativo, de vías alternativas, de que está permitido ou cal non, xa non digamos unha utopía de que mundo queremos alternativo. Pode ser prescindible, porque o grueso do traballo, a cerna da súa intervención, ben inscrita no paradigma da produción. Este é un esquema que, a meu modo de ver, fixo moitísimo dano no marxismo e, nomeadamente, a súa máxima expresión está no marxismo-leninismo, naquela expresión de análise concreta da situación concreta, que quere decir, ni máis nin menos, que xa sabemos cara onde imos e somente hai unha saída, unha estrategia, unha vía que a do partido e non é posible pluralismo, nen saídas varias, nin alternativas, nin estrategias alternativas. Esta determinación, este sustancialismo é roto e cuestionado radicalmente por Mas no segundo modelo que nace, se desenvolve nomeadamente a partir destes escritos políticos e nomeadamente de 1851, cando comenzan as primeiras reflexións sobre a loita de clases en Francia, tamén xa nos 50, 52, en 18 de Brumario de Luis Bonaparte, e mesmo finalmente, anos despois, o fío do fracaso da Comuna de París, 1871, a Guerra Civil en Francia. Aquí atopamos unha visión radicalmente distinta. Por sintetizar brevemente os principios, veremos os seguintes. En primeiro lugar, a clase deixa de ser un obxecto. A clase é un proceso aberto e contingente de identificación de clase. É un proceso. Non algo que está no comezo, como veíamos no esquema 1, sino algo que está, diríamos así, nos resultados. A clase é un resultado eventual, contingente dunha serie de factores que poden concurrir ou non e de facelo dunha determinada maneira con resultados ben distintos. No comenzo non está a clase está ao final, é o resultado eventual dun proceso de loita e de conflicto. Por eso, emprego esa expresión de loita de clases, porque expresan todo o seu valor esa dimensión da identificación. En segundo lugar, o conflicto, a loita de clases, non é algo exterior, entre clases preconstituídas que se enfrentan, burguesía, proletariado, sino que é constitutivo. O propio conflicto de clases crea as clases en conflicto. O elemento do conflicto político xenera identificación, crea, produce as clases, as unifica, as consolida, dais unha fasquía determinada en outra, xenera unha experiencia, código, tradición, memoria. É un proceso histórico. Por dicirlo con E.P. Thompson, moitos anos despois, decía Thompson algo así como working class is not a thing, it's happening. É dicir, a clase obreira non é unha cousa, é un acontecer, que diríamos en filosofía. Pois ese acontecer é o que atopamos neste paradigma de Marx. O conflicto constitutivo, co cal, punto terceiro, a política aquí convírtese de dimensión vigaira e adxetiva da realidade xustamente a dimensión constitutiva. Estamos nunha ontoxénese. A política é propiamente ontolóxica. A política non se limita a expresar uns intereses de clase, unha identidade de clase obreira. A política produce intereses. A política produce identidades. É creación, é producción política. Isto, en cuarto lugar, leva, claro é, a necesidade de reintroducir dimensións esquecidas ou ausentes no paradigma sustancialista. A dimensión interpretativa, a dimensión simbólica, mesmo a dimensión normativa da discusión sobre o deber ser e as alternativas. Dalle, diríamos así, un retorno á dimensión filosófica que Marx supuxera no seu momento que tiña superado na súa crítica a Hegel. Finalmente, por último, o Estado
deixa de ser un instrumento para ser realmente un aparato sofisticado onde a súa propia apariencia de neutralidade deixa de ser un mero engano subxectivo desa forma Estado, desa crítica da filosofía do dereito de Hegel, Staatslicht, esa luz do Estado que semella e a ilumear a noite onde todos os gatos son pardos. O Estado pasa a ser un conxunto complexo, un entramado institucional e estratégico, obxecto tamén de loitas en a que están depositados conxuntamente cos elementos básicos de dominación as conquistas, as derrotas e as vitorias do movemento traballador no sufraxio, no Estado de Dereito, no sufraxio universal, na legislación laboral, etc. Hai unha enorme complexidade estratégica frente a aquela comité de negocios da burguesía. Veremos un pouco con certo detalle algúns destes elementos. Poño a vosa consideración, por exemplo, para empezar, o que sorprende, comezamos polo gráfico que tedes diante, polo cadro superior, polo capitalismo, que neste modelo da loita de clases, por suposto, está presente, e Marx adica durante todo o resto da súa vida, justamente por mor desas desfeitas, entre outras cousas, a pecharse ali nun museo británico, onde podemos ver hoxe ali a súa silla, onde traballou horas arreo, días e días durante moitos anos, para entender justamente a realidade do modo de produción capitalista que daría lugar á súa publicación maior, o Capital, que aquí non nos compete. Pero xa nestes artigos políticos agroma unha distinción entre modo de producción e forma social, réxime, o que podíamos chamar con máis rigor formación social. En toda formación social histórica concreta conflúen diversos modos de producción e isto complica o noso panorama un chisco. Por qué? En primeiro lugar, porque resulta que frente ao esquema dualista aparecenos moitas máis clases sociais. Desde logo, está a burguesía, por suposto, a continuación temos ao proletariado, pero aparecen novos actores. En terceiro lugar, con voz propia, a pequena burguesía, unha actitude complexa nestes contextos políticos analizados diríamos, do Segundo Imperio e mesmo da Comuna de París, o campesiñado, que natureza ten de clase ou non clase o campesiñado espallado, pero que logo xoga un papel decisivo votando masivamente, por exemplo, e apoiando a dictadura bonapartista. Quinto lugar, o lumpenproletariado. Como se poden explicar senón esas moreas de soldados que sirven a causa da contrarrevolución justamente desas xentes que proveñen dos estratos baixos do lumpen da cidade de París. Finalmente, mesmo, o esquema amplíase tanto como para incluir algo que Marx doelle introducilo como clase o chama casta, que son os funcionarios públicos do Estado dotados de intereses de seu, o aparato xudicial, militar, a burocracia, que actúan en determinados momentos como actor político e observemos que aquí, de determinados exhaustivamente pola produción, temos a burguesía e o proletariado, pero, desde logo, o campesiñado, o lumpenproletariado e a casta de funcionarios se constitúen políticamente como actores ao fío dun proceso que non é reductible de ningún xeito as relacións de produción. Non é que haxa máis clases, punto número 1. 2, é que hai fraccións de clase. Resulta que a burguesía non é burguesía, e que as clases, para Marx, 18 de Brumario, son unha combinación de sustancias sociais heteroxéneas. Combinación de sustancias sociais heteroxéneas. Estas son palabras de Marx no 18 de Brumario como definición de clase. Que lonxe estamos daquela transparencia mítica do enfrentamento de dos únicos actores no capitalismo moderno. Pero digo que esas heteroxeneidades son interiores á clase. Por exemplo, a burguesía ten graves diseccións políticas, dá lugar a diversos partidos, aínda que se acaben fusionando nun partido da orde, pero está claro que temos burguesía industrial financiera, borbones, orleanistas,
expresións políticas distintas, de fraccións distintas do capital, que teñen proxectos distintos para a sociedade e que se actúan de consuno nalgún momento é porque políticamente teñen que facelo, non porque se vexan impelidos a facelo polas relacións de producción. Por lo tanto, 3, o conflito é entre moitas máis clases, ese conflito que decíamos abertamente constitutivo e non meramente expresivo, senón que, ademais, é un conflito intraclases entre fraccións distintas da burguesía. Tamén entre fraccións distintas do proletariado, entre sectores do campesiñado, ou da pequeno burguesía que apoia a dictadura, pequeno burguesía pola contra republicana e que milita na comuna e apoia directamente as clases traballadoras de París na súa movilización. O fío destes 3 elementos agroma unha característica fundamental, que é esa idea de Marx, que é unha bella idea, pero que tiña desaparecido no manifesto e na miseria da filosofía, a idea de autoconstitución. As clases non son cousas, non son obxectos, son procesos de autoconstitución. Selbstständigung, se nos di na ideoloxía alemana. Autoproducción, autoconstitución. De feito, se nos fixamos ben, na crítica ao socialismo utópico de Marx non existe somente esa idea de contrapoñer unha sociedade ideal, os falansterios, poñamos por caso, ou unha Icaria feliz, a miseria do capitalismo, senón que está tamén non seren quen de dar conta precisamente desa autoconstitución do proletariado en clase. O cal para Marx agora e desde este paradigma é algo difícil, non é o natural, é algo complexo, político e de resultados incertos. De aí que podemos entender precisamente no Zoito de Brumario esa maneira rotunda de empezar. Aquí non hai sepultureiro que valga, aquí o que se nos di é que os seres humanos fan a súa propia historia, pero a fan non libremente, ni en circunstancias libremente elixidas, senón en circunstancias encontradas, dadas e herdadas. Di exactamente, os seres humanos fan a súa historia en circunstancias, pero a fan, machen, é o verbo que emprega. Hacer, machen, facer a súa propia historia. A política, en definitiva, creando intereses, creando a propia identidade de clase. Todo isto vai ao frío de que este esquema se construe e se elabora a rentes de crises e fracasos sucesivos. Podo enumerar 4 grandes fracasos que conmocionan o pensamento de Marx e o fan pensar con ductilidade e con grande, diríamos así, capacidade de análise do que ele chama de análise da coxuntura. Fracaso número 1, a burguesía, lástima fora, non cumple cos seus obxectivos e a súa misión revolucionaria. Nin generaliza o capitalismo, nin fai a famosa e destemida revolución burguesa que libere o terreno e limpe o terreno para a chegada do proletariado. 2, o proletariado non é quen de enxergar a súa propia revolución sustantiva e triunfante. Por qué? Porque, entre outras cousas, resulta que o proletariado, as famosas clases traballadoras, están enguelladas, como di moi ben Stedman Jones, nunha loita polas libertades, polo sufraxio universal, polos dereitos laborais, é dicir, por reivindicacións que supostamente serían burguesas, pero que son os movimento obreiro republicano e demócrata e socialista o que está arrancando e modificando o Estado nesas condicións. Fracaso 3, non hai crise do capitalismo, que máis entendera 1848, logo vai ser en 1850, finalmente se desbota por el mesmo e explícitamente que este no corto plazo a posibilidade mesma dunha crise económica do capitalismo. Finalmente, 4, o fracaso. Si son as relacións de produción e o desenvolvimento do capitalismo aquel que fai madurar as contradicións, por que a revolución estala en París e non en Londres? É a pregunta decisiva. Por que París? Pero se non hai gran industria. Son 4 elementos
que fan a Marx desbotar o paradigma da produción e poñerse a tomar en serio que as clases non persisten as loitas de clases, que a propia loita é constitutiva. De aí que, por exemplo, podamos ler na loita de clases en Francia, poño, por exemplo, por non reiterar citas e textos, que dunha banda a propia revolución fai que as fraccións da burguesía separadas que viñan funcionando mesmo con partidos diferentes acaben unidas e xerando o partido da orden vixente. Bonias e orleanistas acaban pactando no partido de orden. Pero ao propio tempo nos di Marx, certo que perdimos a revolución, pero esta é justamente o cometido da revolución. A revolución paga por si mesma. Por qué? Porque xenera un adversario contra o cal, se notino prólogo mesmo da loita de clases en Francia, contra o cal se constitúe a clase obreira. A clase obreira non se constitúe por relacións de producción, se constitúe, nos di Marx, precisamente, é un proletariado unificado con o obxectivo da revolución, precisamente en canto se enfrenta ao dominio da burguesía. Da man destes análisis, como vemos, unha visión rápida ao gráfico que tedes diante, a tese básica é a seguinte: a clase proletariado é un proceso, e nese proceso interveñen factores. Desde logo, factor fundamental segue sendo, por eso Marx ten ese constructivismo, pero de base realista, claro que sí, hai as clases, son 6 clases, hai fraccións, pero non podemos esquecer a análise de clase. As clases son relevantes políticamente. Por qué? Porque xeneran explotación e dominación e xeneran intereses materiais. Pero hai algo máis importante que se nos di agora sobre as clases. Non só que xeneran un abismo de intereses diferenciados entre burguesía e proletariado, senón que agora o que se nos di que as clases teñen un potencial de movilización. Pero ese potencial de movilización ten que ser baixado a terra, ten que ser realizado. E iso require, pasamos ao cadro seguinte, unha conxuntura política favorable. Unha crise do Estado capitalista que está atravesado, porque agora consideramos estratégica e relacionalmente atravesado polas súas contradiccións, polas loitas entre as clases dominantes, no bloque dominante, polas decisións externas, polas batallas do propio proletariado contra o Estado, polos actores, porque existen divisións no bloque dominante, porque non é un bloque unitario, porque existen aliados potenciais e compre explotalos, é dicir, estes elementos da conxuntura política son aproveitables e a conxuntura pode abrirse ou pode pecharse. Pero toda conxuntura é unha dimensión que ten que ser leída e interpretada. Podemos ter condicións e unha favorable estructura de oportunidade política, diríamos así, que é outro término de conxuntura, pero, se non sabemos lelo, non o aproveitaríamos. Daí, precisamente, que aparece unha reflexión sustantiva sobre o Estado, o feiro, digamos así, o fío depois da comuna, da democracia participativa, mesmo algo insólito. Si leemos e algo silenciado, e cando non criticado abertamente, os rasgos federais da organización da comuna, que Marx pon como un elemento fundamental. Frente á lectura do partido leninista, que entende que a comuna, se algo lle faltou, foi precisamente o partido leninista na man do centralismo democrático, aparte de un carácter máis militarista de Lenin que facer, aquí o problema é precisamente que a comuna se organiza de maneira federal, dai que precisamente hai unha tensión permanente na comuna que é entre os xacobinos, entre os blanquistas e os prudonianos. Sí, Proudhon, aquela que despreciaba Marx olímpicamente na miseria da filosofía, do que se ríe abundantemente. Bueno, pois a comuna é unha organización federal. Ainda hoxe podemos ver no Père Lachaise le mur de federal, é dicir, o muro dos federados, ali estaban, chamábanse federados, era unha federación de comunas para todo París, enfrentándose ao centralismo do Estado francés. Observemos as enormes diferencias, as sutilezas do análisis, non só da man desa democracia participativa. Marx sempre foi moi crítico co parlamentarismo, habría que dicir, do parlamentarismo do seu tempo e do parlamentarismo como cretinismo parlamentario, senón esa maneira de entender a democracia como participación popular, pero que aquí ten un sesgo ben diferente.
Podemos ter unha favorable conxuntura de política, unha favorable fiestra de oportunidade, pero aínda así non chegar. Por qué? Porque fai unha mobilización política substantiva, unha loita de clases. A revolución, decíamos antes, é constitutiva. Ten que haber organización, un repertorio de movilización acaído, liderado, estrategia. Todo isto son términos puramente políticos que vemos desenvolverse ao fío de unha discusión nos escritos que antes mencionei. Loita de clases en Francia, 18 de Brumario, de Luis Bonaparte e Guerra Civil en Francia. Decíamos, en concreto, co Estado, que nesta perspectiva o Estado deixa de ser concebido como un instrumento, pero non por eso deixa de atacarse a suposta neutralidade do Estado. Só que, e isto é importante, en Marx, do mesmo xeito que logo no Capital se falará do fetichismo da mercadoría, do diñeiro, do misticismo do Capital, sobre que teremos ocasión de volver con a intervención de Clara Ramas no seu momento, nestas xornadas, hai tamén aquí un fetichismo do Estado. Esa neutralidade non é mero engano, non é unha esfera ilusoria. Esa apariencia é constitutiva da realidade do Estado capitalista. Si eliminamos a apariencia, eliminamos a propia relación social estratégica na que o Estado funciona e se constitúe. O Estado asegura o fundamento das relacións de produción capitalista, pero non o fai de maneira directa, senón a medio e longo plazo. Ten que conectar intereses distintos entre as diferentes fraccións da burguesía, ten que mesmo facer concesións ás clases populares que quedan e fican inscritas nas súas constitucións, nas súas institucións, no conjunto dos dereitos. Pero aquí xa non hai un modelo instrumental, aquí non hai un interese homoxéneo da clase dominante e o Estado se convirte nesa materialidade institucional complexa que merece ser entendida porque cada Estado é o produto da súa historia, da súa cristalización concreta e ten a súa propia, por así decirlo, path dependency, ou sea, a propia dependencia de senda, trayectoria, desde o seu momento constitutivo. Dai precisamente que Marx sexa quen, prestándolle sempre, como vimos, seus esforzos por pensar a organización e partido, etc., de entender a Comuna de París ao marxe por completo. De aí que o texto da Comuna de París ou fora manipulado ou levantara sempre a inimiga radical de xentes como Lenin ou Trotsky. Por que? Porque aquí non está nada claro a política centralizada e que aquí deixase moito abeiro para que veñan as diferentes comunas. Onde está a centralización única, o líder único? Que o problema que vemos aquí é precisamente ese federalismo que leva a fragmentación, esa vontade de impoñer un suxeito e disciplinar, como fixo ver moi ben, por certo, Alain Badiou na súa Théorie du sujet, hai moitos anos, precisamente sobre a marcha desta lectura leninista, que no caso de Trotsky volvese crítica aberta. Isto é un desastre de desorganización e a Comuna non pode senón rematar precisamente porque eses experimentos autoxestionarios están condenados antemán ao fracaso. Esa democracia participativa ten que ser reemplazada por un movimento SIC militar centralizado. Esta é a tese de Lenin e a tese de Trotsky. E esa tese dase de bruces, pega de bofetadas, co que Marx nos está dicindo nos textos da Comuna de París. Finalmente, quixera dicir algo, xa para ir rematando, sobre a dimensión simbólica e normativa. Non podemos entender frente a aquela crítica do utopismo, ese inmanentismo que leva Marx a procurar nas relacións de produción, a analizar e daí a escribir o Capital e os Grundrisse, a pecharse a ver cais son as esencias internas, o mecanismo, por decirlo máis claramente, a estructura interna do capitalismo, pero nos escritos políticos aparecen outros elementos. Por exemplo, primeiro elemento clave, o mito das revolucións francesas. É dicir, un discurso que se basa mesmo nunha dramatización dos heróis republicanos clásicos e
Revolución Francesa funciona 1789 ao 91, 93, nas súas diferentes fases, como un mito que está precisamente detrás do que antes se criticara justamente pola súa insuficiencia de ser unha revolución non social, senón meramente política. Agora constitúe, como vemos, un mito para explicar a perspectiva de Francia, un mito para explicar a propia revolución proletaria que sigue inspirada naquel modelo revolucionario francés, e mesmo para, en segundo lugar, entender a saída autoritaria e militarista da revolución da man de Napoleón como un instrumento mítico simbólico que vai a utilizar con grande intelixencia, por certo, non como comedia, Luis Bonaparte, Napoleón III. Esas tradicións que Napoleón vai saber levar adiante para convertirse no salvador da patria. A idea de nación francesa, a idea de religión católica, a idea de tradición. Establecer mesmo unha relación personal de dictador cas súas masas frente á relación metafísica de Marx que tiñan os parlamentarios. Este é un elemento fundamental porque justamente reconducir e reformular o mito, a cadena de significación segunda, diríamos así, de Napoleón Bonaparte sobre o Napoleón actual, o mito de Napoleón. E detrás do mito de Napoleón que está a Gran Armée, o exército que deu dignidade aos campesinos franceses mediante dúas cousas, facéndolles falar francés e levando os triunfadores por medio mundo. Esa experiencia, esa memoria histórica da Gran Armée é fundamental e resulta capitalizada políticamente por Bonaparte para facerse co poder. Para facerse co poder imperial, porque non podemos esquecer, e agora direi algo xa para rematar. Outro tanto, finalmente, nesta dimensión simbólica, temos que ver cos famosos representantes literarios e políticos. Victor Hugo e Lamartine son dunha banda criticados por o seu idealismo pequeno burgués, Lamartine polo seu romántica idea de que, ni máis ni menos, ten o seu aquel, decía Lamartine, ese malentendido da loita de clases, e Marx salta, como que malentendido? Esta esencia do noso tempo é a loita constitutiva, non porque teña que vir garantizada polas relacións de produción, sino porque é a nosa batalla política. Non é malentendido ningún. Pero precisamente o esforzo de entender que estas loitas requiren eses representantes literarios e políticos que máis nos di agora non son directamente portadores, non se trata de membros desas clases, é pola función obxectiva que cumple o seu discurso, a súa representación. Son membros da clase burguesa ou da pequena burguesía ou do proletariado, nos está dicindo Marx, non pola súa característica persoal, son pequeno burgueses, non di Marx exactamente, pero non son tendeiros. Ollo, son pequeno burgueses porque a súa representación aspira precisamente á conciliación de clases e non entenden a loita de clases fundamental que temos na nosa sociedade. A dimensión mítico simbólica deses representantes que chama el literarios e políticos é unha función do seu discurso. Non é unha función da súa orixe polas relacións de produción e pola súa profesión. De onde ven vostede, senón por que está escribindo vostede. Que é o que nos está, que narrativa, que relato nos está contando. E isto o sitúa vostede nunha posición de clase. Por eso Victor Hugo, moi republicano, sin embargo, acaba entendendo que a loita de clases é un elemento subsanable con boa vontade ou con formas republicanas que non aborden a cuestión social e a loita de clases. Por eso, finalmente, na caso do proletariado da comuna, o proletariado, pois é ese conxunto de, efectivamente, non hai moitos traballos de historiadores, de Tom Sarruyery, que din, pois aquí Marx fala do pobo, realmente isto non é de ningún xeito o proletariado industrial. Pero se pensamos a clase como algo que se constitúe, a xente que está nas rúas, claro que é o proletariado. Son traballadores da construcción, traballadores de metal. Hai poucos, efectivamente, poucos membros da gran industria, porque pouca é a gran industria en París,
pero hai monte a construcción, por Haussmann están transformando París nas obras, hai moita industria do metal, pois é un conglomerado, como son todas as clases, como é a clase traballadora e como é a clase traballadora que nos escriben os estudios de Sewell, de Stedman Jones ou de Ib Thompson. Realmente, ese conxunto, ese heteroxéneo conxunto que Marx falaba, articulados políticamente por un discurso, por unha dirección, por unha movilización, unha loita. En fin, daí a necesidade de Marx de reintroducir, e vou rematando, justamente dimensións non só simbólicas, senón entender que a dimensión de marcos de motivación e non só cognitivos son fundamentais para a revolución. Non poderíamos entender de outra maneira que Marx fale de principios tais como de cada quen según as súas capacidades, a cada un segundo as súas necesidades. Aquí non hai imanentismo ningún, aquí hai unha proposta de debate ético-político que reborda por completo calquer determinismo, unha cuestión ética e política sustantiva, do mesmo xeito cando nos di que se aspira a un mundo no que o libre desenvolvemento de cada un sexa o presuposto do libre desenvolvemento de todos. Nesta perspectiva, Marx introduce o seu propio discurso normativo que non é, observade que o incluo na outra dimensión, ese discurso imaginarios, míticos, simbólicos, o mito da revolución, pero tamén a ciencia social. É necesaria a ciencia social, e dai o escribir o Capital, pero non chega. É preciso tamén un discurso normativo que aborde ética e filosóficamente as cuestións fundamentais. Frente a esta perspectiva normativa, recordo, para rematar, que Napoleón III deu un golpe de Estado, pero Napoleón III ganou en 1848 as eleccións. Marx non o di, porque lle daría vergoña. Pero naquel proxecto político que poñía de relevo 3 elementos fundamentais, nación francesa, recuperar a grandeur, 2, religión católica, non protestante, e 3, goberno forte da mando executivo, nación, religión e autoritarismo. O eslogan electoral de Luis Bonaparte decía algo que hoxe pode sonarnos máis mesmo que naquela época. O eslogan é: non máis impostos, abaixo os ricos, abaixo a república, viva o emperador. O resultado, 10 de 12 de decembro de 1848, 75% dos votos. Cando se... remato xa, cando os revolucionarios da Comuna tomaron medidas simbólicas, entre elas as medidas foi derrubar a estatua de Napoleón da Place Vendôme de París. 1871, dirixidos polo pintor Courbet, derriban aquela estatua precisamente por ser, digamos así, o símbolo material do militarismo co que querían loitar. En 1872-73 a estatua foi dirixida de novo polo entón presidente da República. Quen era o presidente da República? MacMahon, o represor da Comuna de París, que foi o encargado de poñer de pé, 1873, de novo a estatua coronada pola figura de Napoleón, que aínda hoxe podemos ver na Place Vendôme. Por certo, o ano pasado a estatua foi restaurada nesta ocasión, signo dos tempos, financiada polo Hotel Ritz, que está xusto enfrente na Place Vendôme. Había unha frase, a remato xa agora de verdade, que lle gustaba moito dicir a Marx, e non sei se quera despois dos eventos da Comuna e desta dimensión de posta en primeiro plano da política como dimensión ontolóxica e constitutiva da realidade, despois destas desfeitas, tería o mesmo sentido. Decía Marx, frase alemana e popular: einmal ist kein Mal. O que sucedeu unha vez é como se non sucedera nunca. Máis nada e moitísimas grazas.